Seguimos con máis historias, falamos agora da intelixencia artificial que cambiou por completo as regras do xogo, por exemplo, tamén a hora de viaxar. Hoxe en día as vacacións pídense cunha mensaxe de voz ou móvil en España e noutros países, pero aquí no noso país o 41% dos viaxeiros xa usa estas ferramentas para deseñar as súas escapadas. Planifícame unhas vacacións para a miña familia con 2 nenos pequenos, cun orzamento medio en Canarias de 6 días e actividades para toda a familia. Buscar inspiración, comparar prezos ou deseñar un itinerario completo en segundos. A intelixencia artificial irrompeu con forza nas nosas vidas e o sector turístico non é unha excepción. Pero ata que punto nos fiamos dun algoritmo para os nosos días de descanso? A resposta varía segundo a quen lle preguntemos. Os máis novos téñeno claro, a IA é o seu novo caderno de bitácora. Cando fun a París sí que lle preguntei sitios de interese non tanto cultural, senón sitios así como máis como o Muro dos Besos ou cosas así. A buscar hoteles, sitios onde comer, o que teña un pouco de todo e que se coma ben e económico. Para moitas familias o factor tempo é decisivo. O que antes levaba días de navegación por internet agora resólvese nun clic. É o caso desta nai ourensá que este ano viaxa coa ruta programada por unha máquina. Eu preparo as vacacións falando con ChatGPT e despois vou facer o que me dicen. Si que me prepara as rutas cando vai facer mellor tempo nun punto ou noutro punto, e así eu non teño que buscar nada en Google. Tamén necesito que me busque a distancia entre onde me vou a quedar a onde quero ir para calcular os puntos medios donde teño que saber canto tardo, se tardo pouco, canto vou consumir. Dígolle que me calcule o que consumo de distancia, de gasto de gasolina, e si, utilizo para todo. Como ela, cada vez son máis os que prefiren o faino ti mesmo o digital, saltándose calquera intermediario clásico. Como falo todo con el, para facer as vacacións e para planear todo, xa o reconoce. Entonces non lle teño que decir somos 2 nenos, non, porque xa sabe. Entonces ChatGPT tamén me dice, bueno, a Lucas gustaría un montón isto e a Olivia creo que é moi pequena para ir a tal, pero neste parque os nenos de 0 a 3 entran gratis. Entón vou a ese parque. E xa directamente xa me dice os que hai, explicamos mapas, os sitios onde quedarme, a distancia, as horas, e todo. Porén, a fenda digital e, sobre todo, a desconfianza seguen moi presentes. O factor humano e a seguridade do coñecido pesan moito en certos perfís. Nos temos aí 3-4 sitios claros e generalmente non cambiamos. De toda a vida. Inteligencia artificial nada. A xencia e a veces por booking. Unha resistencia que non só responde á idade, senón á necesidade de certezas que unha pantalla, polo de agora, non sempre pode garantir. Nesta axencia de viaxes a tecnoloxía entra pola porta, pero nas mans dos propios clientes. Teño tantos días e quero ver estos sitios, faime un itinerario. Que pasa que moitas veces as distancias non as ten en conta ou non as ten en conta de forma plausible, que sea realmente posible faelo nesos días sin estar sempre metido nun coche ou nun tren ou nun avión e non vendo realmente ou disfrutando do destino o que estamos viaxando para experimentar. E tamén algunha vez pasou de que recomenda visados ou non nos recomenda e se fan falta ou formularios de aduanas, son información ou que se salta ou que dá información tamén de máis que un pouco confunde a xente que non está moi posta no tema. Porque a IA pode dar ideas, pero non ten experiencia. O borrador fai na pantalla, pero o control da calidade segue dependendo do ollo humano. Sempre vamos a conseguir aproveitar moito máis o tempo tanto en destino como antes de sair, sin ter que preparar tantas cousas porque non lo van dar feito, e logo en destino os tempos van estar mellor pensados para poder aproveitar o destino e sacarlle todo o proveito posible a eses días que temos unha vez ali. Tamén a tranquilidade de que cando pasa algo non tes que recurrir a un chatbot, sino colles o teléfono, chamas a unha persoa que conoce xente no lugar que che pode axudar a resolver a incidencia que poida haber pasado. Intelixencia artificial ou axencia tradicional, dúas opcións moi diferentes para un mesmo destino. Uns buscan a velocidade da pantalla e outros a certeza do trato humano. A elección final, como sempre, depende de cada viaxeiro.